para a produción, por exemplo, de mexillón e de outras moitísimas cousas, pero a cousa está cambiando, non? Vamos a ver, eu estou en Rianxo, a rexión toda Astilla-Los Catoira, non é casualidade que na Ría da Arousa temos todavía, se non me equivoco, 5 carpinterías de Ribeira abertas. E iso é porque traballamos moito tempo para a xente do mar para a pesca, pero moitísimo, o noso nicho de traballo principal foi para os bateeiros. De feito, creo que o bateeiro é a última aportación dos carpinteiros de Ribeira á riquísima tipoloxía de barcos galegos. E na Ría da Arousa hai, se non me equivoco, como 2.000 bateas de mexillón. Hai 3.000 en todo Galicia, sobraría cerca das 2.000. Co cual, eso, así como foron desaparecendo en outras rías a pasos máis acelerados as carpinterías de Ribeira, a nos sigue dando moitísimo traballo e nos sigue dando, todavía hoxe. Pois, ten todo o sentido. Non están atravesando un bom momento, parece que se lle está recuperando un pouco o tema do mexillón, un pouquinho, vamos a cruzar os dedos, porque o noso traballo depende dele. Nós construímos barcos de batea principalmente, que facemos outras cousas, pero, sí, evidentemente, se teñen un bo ano, se aproban as axudas á agricultura, que parece que van sair, debería prolongarse no tempo o traballo que tiñas toda a razón cando dices que non, sí, que é un ano non especialmente bo para o mexillón, nin para o sector do mar, será, pero o berberecho de Noia non está producindo absolutamente nada, non sei se a subida da temperatura ou contaminación das aguas non está axudando para nada a que esa semente salga adiante. Bueno, é un proceso que decía antes que nas nosas rías debemos de intentar a ver, a mellor salto un pouco de lado a lado, pero creo que a todos se lle enche a boca cando falan de pesca sostible, de economizar os recursos pesqueiros, e pensemos que estamos facendo masivamente dentro das nosas rías con embarcación de dudoso equilibrio medioambiental, máis que dudoso. Seguramente dentro de 500 ou 600 anos os restos das embarcacións que se están construindo hoxe estarán entre nós. Non estaremos nós nin as embarcacións de madeira que habrán boto a nutrientes para o chan outra vez, que non pasa nada. Moitas veces facemos un drama cando se pudre unha tabla nunha embarcación de madeira, é o proceso natural. Eso é o que ten que pasar, antes ou despois. Pero estamos facendo, como decía, masivamente con embarcacións que non sei como nos vamos a desfacer de ese restos. Por saltar un pouquinho hacia outro camiño, cos eólicos, por exemplo, hai verdadeiras esplanadas para almacenar as hélices dos eólicos. Hai proxectos para recuperar esas hélices cando son inservibles para dar as voltas que vemos no monte. Hai proxectos para facer bicicletas con elas, pero creo que hai que facer moitas bicicletas para recuperar algo eso. Eu vou por moitos sitios. Sí. Nada, pois creo que prácticamente xa é a hora, xa podemos, digamos, como comenzar de forma oficial con poñer o vídeo, que creo que comentabas o de fondo. Sí, vale, que son as imaxes. As imaxes, non? O Freixo 2024. Sí. Vale, nada, quedamos aí e xa arrancamos. Non che escapa. Nada, aí se ve. Pois nada, ahora si xa arrancamos oficialmente, digamos, este acto que marcamos dentro destas xornadas de Días de Mar. Por suposto, agradecer, como dicía antes, a Ramón e a Galcari, pois que colaboren con nós, que se achegasen hoxe nun día caluroso, pois vir dende Rianxo ata Camouco, pois ni máis ni menos para estar connosco aquí, de agradecer, e tamén de agradecer, a moitos veciños que son colaboradores habituais que temos por aí das xornadas de Días de Mar, e tamén aos fatexeiros que tamén se achegaron pois a estar hoxe aquí connosco, agradecendolles especialmente que nos cedesen esta exposición que temos aquí, que nos prestaron para estas xornadas de Días de Mar e que poderemos pois contemplar ao longo desta semana xunto co resto de
exposicións que temos aquí, a de Un mar de lendas, elaborada pola agrupación, ou co apoio da agrupación, e tamén a exposición de aves mariñas que nos deu o Feira, que tamén completa esta sala, que é unha das dúas salas de exposicións que temos este ano en Días de Mar, porque, como xa comentábamos onte e xa vimos anunciando nos últimos días, temos tamén unha segunda sala de exposicións no Alboio de Aramorta, que nos deu o Concello para a ocasión, e ali temos a exposición tamén do Feira, Cultura Oceánica, a influencia do océano sobre as persoas e a influencia que as persoas exercemos sobre o océano. Ademais, polo que nos comentaba Tino, que é o compañeiro que estivo e que está estes días ali coidando da exposición, hoxe pola mañá foi unha maravilla ter aberto o Alboio, porque pasaron por ali máis de 30 personas, o sea que é unha maravilla ter tamén a opción de visitar o Alboio de Aramorta, gracias a colaboración do Concello e a iniciativa, hai que dicir, a iniciativa da agrupación. Entón, bueno, estábamos antes de arrancar, porque xa tiñamos aquí un grupo xa bastante xeitoso de xente, estábamos un poquinho falando, así de forma distendida un poquinho do que se fai en Agalcari e un poquinho de como é a realidade, veñen dunha ría que ten as súas similitudes coa nosa, por suposto, pero que tamén ten moitas diferencias, non? Entre a ría da Arousa e a ría de Ares, eu personalmente non podo estar máis encantado desta unión entre estas dúas rías a través desta actividade. Un poquinho, xa nos vai contar agora Ramón, máis en detalle, os obxectivos que persegue dende Agalcari, pero, bueno, do que se trata neste colectivo é de unir, de facer forza entre esas carpinterías de Ribeira, cada vez, evidentemente, como nos comentaba, el quedan menos, polo que puiden ver na página web, a máis próxima que temos aquí, adherida a Agalcari, a de Lorbé, se non me equivoco. Sí, de Lorbé. A de Lorbé, a carpintería de Ribeira máis próxima que temos agora mesmo a Camouco. E entón un poquinho do que o que perseguen nesta asociación, pois máis alá da parte divulgativa e cultural que pode ser a que nós facemos dende aquí, dende a agrupación, esa parte de conservación e posta en valor deste tipo de industrias, pois teñen unha parte que é moi importante, e o decía el agora nesta introducción previa que facíamos, que non se trata de ter as cousas nunha urna de cristal, sino do que se trata é de que as cousas funcionen e que teñan vida e que as carpinterías de Ribeira non sexa un museo, que tamén está moi ben que haxa recuperacións, aparte polas rías Meixas temos varios exemplos de carpinterías de Ribeira que dá gusto ver como se están recuperando, pero que sirvan tamén para seguir formando parte da economía e da economía dos distintos portos e tamén dar traballo e unha saída laboral e unha forma de vida a tantas e tantas familias que, por desgracia, como agora tamén nos comentará, non é fácil e cada vez serán menos. Entón, bueno, por a nosa parte nada máis, de novo agradecerle a Agalcari que estea hoxe con nós, tamén a todos os que estades hoxe aquí, porque a verdade é que a tarde é dura para estar aquí con nós, pero bueno, vamos a intentar facer un acto agradable e logo desta pequena introducción que nos vai facer agora Ramón e do visionado do documental que vimos a ver sobre a carpintería de Ribeira, Fasqueando o futuro, pois teremos ocasión xa de seguir falando. Ademais, estades aquí entre o público, dos que coñezo moitos expertos do mundo do mar, voces máis autorizadas de logo que eu para falar de todo isto, así que despois da proxección do documental abriremos de unha forma próxima ese coloquio entre todos e todas para que tamén poidades comentar ou facerlle preguntas a Ramón do que consideres. Así que nada, de novo, grazas pola vosa visita. É un placer estar aquí hoxe. Aparte do calor. Nada, o documental un pouco que vamos a ver, fixémolo fai, se non me equivoco, 3 anos, e fixémolo desde a seguinte perspectiva, é dicir, o que quixemos é non decir nós nada sobre nós, sino o que quixemos é que se vira a carpintería de Ribeira con unha óptica allea a nós. De feito, quen fala todo o tempo son os nosos entrevistados.
Non vou a facer spoilers do que vai sair, pero hai unha frase que sai aí de César Portela, do arquitecto, e di algo así como o futuro será diferente ou non será. Pois non sei na Carpintería de Ribeira se non será. Pero entendo que a Carpintería de Ribeira, antes ou despois, terá que reinventarse. É insostible o que estamos facendo con este planeta, hai moito tempo que pide a berros unha axuda, outros países que empezaron moito antes que nós, o boom do poliéster, Noruega, Suecia, está intentando introducir na Carpintería de Ribeira novos sistemas de produción. Desde os laminados epóxis para crear embarcacións máis lixeiras, hasta as máquinas por corte por control numérico ou soportes informáticos e digitais para facer máis, non sei se eficientes, pero al menos máis sistemáticas a nosa forma de producir, que non quere decir que vai a sustituir o artesano, pero si lle vai a axudar. E de feito, me vou a ir a unha parte que estamos patexeiros aquí, cando algunha asociación como os patexeiros ou outras acuda a nós para reparar ou facer unha embarcación tradicional, nós recollemos eso con brazos abertos, agora mesmo estamos facendo un bote de media construcción, pero isto non vai supoñer a recuperación da Carpintería de Ribeira. A nosa mira debe ser outra. Eu, en concreto, seguramente non encarno esa renovación, porque son un apasionado da construcción tradicional, pero debemos mirar máis aló. Os barcos que nós construímos hoxe teñen pouco que ver cos que facía meu pai e menos que ver co que facía meu avó. Nunca fomos os carpinteiros de Ribeira, nunca foron cerrados a abrirse a novas tecnoloxías. Nós fai uns 25 anos que entregamos o barco chave en mano, absolutamente con todas as innovacións tecnolóxicas que poderon xurxir. Este mismo leva hélice de proa como pode levar calquer outro barco. A maquinaria de mexillón exactamente igual, que a súa grúa hidráulica, con todo. Non sei, sí, beben do mesmo sitio que vivían os nosos ancestros, pero ten outras, en canto ao tratamento que damos á madeira, en canto a súa impermeabilidade, é moi diferente a antes. Se nos achacou moitas veces que as nosas embarcacións tiñan moito mantemento, pero eu vou a poñer un matiz que creo que se o consigo explicar ben, penso que moi desacoller. E si, teñen máis mantemento, sobre todo as construídas de 25 anos hacia atrás, as de hoxe moito menos, pero se somos capaces a facerlle ver ao armador o coste final de desguazar unha embarcación de poliéster, non hai absolutamente ninguna embarcación que resista a comparativa con unha embarcación de madeira. Creo que esta parte creo que se entendeu, é dicir, non teño ninguna dúda que o mellor armador é capaz de desguazar ese barco e romper un cachos e irá para un cementerio, non sei onde. O que teño moitas dúdas é de se a sociedade e o planeta é capaz de pagar ese coste. Creo que temos unha débeda enorme cos carpinteiros de Ribeira, non cos de agora. Os nosos pais, os nosos avós, hacia atrás, foron capaces de crear todo o que estamos vendo a nosa contorna, capaces de crear ese riquísimo patrimonio marítimo flotante que temos en Galicia, que non ten comparación co resto do Estado. A mellor hai 50 ou 60 tipoloxías desde San Ciprián hasta chegar á Guardia, e cada unha delas con 4 ou 5 subtipoloxías todavía a maiores. Iso non existe en ningún sitio. E creáronas, pois, desde as embarcacións máis planas para os estuarios dos ríos ou zonas máis protegidas, hasta as máis picadas, como a Costa da Morte, que eran embarcacións que tiñan moitísimo calado para defenderse neses mares agrestes que temos en Galicia. Un aplauso para eles, me parece a mí, pero bueno, non sei para onde vou dar. Creo que o documental collerá peso a medida que pase o tempo, diría que irá collendo o valor, espero que vos guste e ao menos vos faga pensar, parece moi. Vale, moito máis. Pois, nos parece, vemos o documental e logo, pois, seguimos falando e facemos máis preguntas a Ramón, vale? Vale, pois, seguimos falando. Houbo un tempo no que o sol guiaba as sendas dos povos
e estes toparon Galicia, onde confluían os camiños. Un lugar onde terra xenerosa e mar produtivos puxeron os alicerces para forxar unha cultura propia marcada polos continuos intercambios con outros povos. Un lugar onde os impetuosos Atlántico e Cantábrico fican remansados pola súa peculiar orografía, ofrecendo a cubillo os mansíos de peixe e tamén as embarcacións dos mariñeiros que aproveitan as colleitas dun mar xeneroso. Unha cultura aberta ao mar. Unha cultura marítima. Neses tempos a costa galega recendía a brea e alcatrán, e as árbores labradas íanse deitar ao mar salferíndose coa maré para armar buques fasquiados polas mans expertas dos mestres carpinteiros de Ribeira. Mans que transfiren a madeira o saber facer acumulado xeración tras xeración. Non había vela costeira sen o seu mestre, prontos a materializar as formas concibidas no medio casco para satisfacer as necesidades dos patróns. Bailebotes, galeóns, trincados, lanchas xeiteiras, dornas, volanteiros, un crisol de formas adaptadas aos oficios coa mellor madeira do país. Cunha silvicultura que atendía as necesidades dos carpinteiros. Pois, non debemos esquecer a responsabilidade que asumen os mestres cando fan un barco. Do seu bo saber facer vai depender a vida e a economía de moitas familias. A necesidade de buques de maior porte propiciou a aparición de novos materiais e sistemas construtivos. As carpinterías foron quedando para buques de menor tamaño. Procesos industriais a cohabitar xunto a procesos artesanais? Nun principio foi posible. Pero os progresos na industria química crearon novos materiais ou abarataron procesos de fabricación, agromando alternativas para pequenas embarcacións que podían competir coa madeira no nicho de traballo dos carpinteiros de Ribeira. Estes, finos facendo barcos, resultoulles difícil aguantar os embates desta competencia. Unha industria potente, globalizada, cos seus lobbies ben implantados e disposta a ser predominante. Como parala nun contexto onde a modernidade primaba sobre os saberes artesanais? Porén, un sistema sostíbel de seu foise laminando. Panorama sombrío da carpintería de Ribeira. Dificultades internas e ameazas externas. Un declive paseniño, pero complexo de reverter. Mais non faltaba entusiasmo, e así os poucos carpinteiros que aínda estaban en activo constituíronse en asociación. Nace a Galcari, a Asociación Galega de Carpinteiros de Ribeira, no ano 2007, co obxectivo de unir esforzos entre todos os carpinteiros en activo para mellorar a súa competitividade, formación e promoción do seu sector. Non serán singraduras doadas
e probablemente a ruta non será nin rápida nin directa, pois son moitas as ameazas que existen e amplas tamén as debilidades, como para pensar o contrario. Como se albisca o futuro da carpintería de Ribeira tende outros sectores? Pulsemos sensacións, confrontando ideas con usuarios, a patronal da madeira, arquitectos, enxeñeiros e mesmo con profesionais da ensinanza. Primitivo Pedrosa é armador dun barco de artes menores, a pesca de baixura que dá selo de calidade aos recursos naturais dos nosos mares e costas. Ramón Vicente é bateiro, representante do cultivo extensivo por antonomasia de Galicia, o mexillón. Ambos son os embaixadores e diseminadores das bondades das embarcacións de madeira. Destivo a madeira porque hasta ahora fixen 3 barcos, serían geniales, o meu pai en este caso, e o cuarto barco xa os fixeron os fillos, por mala suerte meu pai falleceu e fixémoslo nós, e decidimos ir a madeira un pouco por eso, porque creemos que son barcos que compiten con calquera dos outros materiales. Eu, sinceramente, o noso barco con 19 anos non ten ningún problema, nunca o tuvo, nin de clavación, nin de aguas, nin de ninguna tabla rota, nin podre, polo tanto, que vou dicir dun barco de madeira? Para mí é estupendo. Unha das cousas que sí ten a madeira que non ten outros materiales é que os pesos están repartidos naturalmente. Entón, polo tanto, nós que nos expomos máis a mar aberto, non tanto en aguas de rías, pois ter os pesos moi ben repartidos pois vainos no balance, non? Vainos en poder elaborar, poder facer ou non facer tamén o noso traballo, non? Entón, é moi importante eso. Outras embarcacións con outros materiales o teñen que corregir ou ben con balanceras, ou ben con tanques de lastre, ou co que toque, non? Bueno, a madeira é natural. Ana Oróns é secretaria xeral de Fearmaga e Confemadera. De formación enxeñeira agrónoma e enxeñeira técnica agrícola de mecanización e construcción rural. Xoga un papel fundamental no desenvolvemento da cadea de valor da madeira. Unha garantía de boas prácticas, pero tamén de trazabilidade das madeiras. E agora os tempos, os ventos sonan favorables. É dicir, eu creo que cada vez máis é unha conciencia social que nos obriga ao cambio climático, á emerxencia climática, creo que nos pode, lamentablemente, que nos pode axudar, non? E a madeira e os sectores tradicionales creo que teñen aí un gran potencial. Juan Picos Martín, enxeñeiro forestal e o director da Escola de Enxeñería Forestal da Universidade de Vigo. A investigación forestal que tamén xoga un rol principal nesa posta en valor dos nosos montes. E creo que aí as rías é esa especie de híbrido entre natureza e patrimonio cultural que creamos ao redor das rías e onde a pesca e a tradición de construcción da pesca e mesmo a arquitectura xunto á ría, nesos portos pesqueiros, neses barrios pesqueiros, eu creo que foi algo que esquecemos, que asumimos que podíamos olvidar e ao final é o que a día de hoxe vai poder dar máis cualidade ao produto. El artesano, sino porque al final vas a depender. Armando José Yáñez e o director da Escola Politécnica Superior de Ferrol, onde se imparten os estudos de enxeñería naval e oceánica, a carreira que permitiría que as materializacións dos futuros carpinteiros de Ribeira, alén da tradición, teñan unha forte pegada no I+D+I. En la ingeniería industrial se trata sobre todo de materiales de síntesis, como son materiales poliméricos o bien materiales metálicos, todo lo que tiene que ver con el acero, en lo que es la parte que más se estudia, ¿no? Y después en la parte de la ingeniería naval, ¿no? En aspectos sobre todo por la falta a lo mejor de normativa alrededor de las cuestiones constructivas, pues también no tiene un papel muy importante, ¿no? o lo tiene muy escaso, ¿no? Pero por contrapartida tenemos la posibilidad de que, ¿no? Está un poco todo
todo despejado, ¿no? Para poder incorporarlo tan pronto, yo creo que cuando los propios materiales pues empiezan a adquirir las propiedades que se esperan de estos otros materiales de síntesis, ¿no? Como que sean materiales isótropos, como sean materiales que puedan conformarse, etcétera, ¿no? Yo creo que tan pronto se empieza a trabajar en esta línea, ahí habrá recorrido en la ingeniería naval y en la ingeniería industrial. Félix Suárez imparte docencia na Universidade da Coruña, nunha área que devolve o carácter estrutural da madeira en edificacións. Investigacións que realzan as propiedades da madeira, mellorando o seu rendemento a longo prazo. Quizás desde la formación universitaria lo que se está ahora implementando son nuevos procesos de uso, nuevos procesos de tecnificación que están permitiendo desmitificar un poco esa idea equívoca de que la madera no puede ser un material no solo contemporáneo, sino un material que aporte valores imposibles de aportar por otros materiales, ¿no? Entonces sí que estamos recuperando a través de diferentes iniciativas y de convenios de formación con otros colectivos profesionales la recuperación de esa identidad propia de la madera como valor singular frente a otros materiales, ¿no? Óscar Fuertes e Pedro Taboada, tamén arquitectos, teñen un coñecemento previo da realidade dos carpinteiros de Ribeira a través da súa participación no proxecto Dorna, observando a realidade da carpintería de Ribeira tanto en Portugal como na Bretaña, Escocia ou Euskadi. Hoxe poderíamos falar que a nivel tanto autonómico, nacional como europeo se está a falar da economía circular, non? É dicir, todos somos conscientes de que os nosos recursos son finitos. Perfecto, pero que a madeira é que nós podemos garantir devolver, é dicir, un tratamento de que se plante, de como vai crecendo, de como se vai, eso, como dicía, reutilizando, non? É dicir, que estaría en boga dentro dos novos procesos, das novas sabidurías, non? De que temos que estar todos, non? Que hai que ser conscientes de que o noso daqui se acaba e que temos que saber como utilizalo. Na recente cumbre do clima que hubo estes días falaban de un momento de emerxencia ambiental e de que estábamos camiño da próxima extinción. Claro, a madeira é un material que pode por freno a esa extinción, a esa emerxencia na que estamos, ¿no? Os problemas climáticos, bueno, por o CO2, bueno, que falabas ti, ¿no? A madeira ten resposta a todos esos dilemas, ¿no? A carpintaría de Ribeira debe ser unha profesión de futuro, cunha estrategia comercial definida pola calidade artesanal das súas materializacións. Un valor engadido de tradición que é visível nas embarcacións tradicionais. Éramos referentes a nivel europeo. Isidro Mariño, primeiro profesor da Escola Obradoiro Aixola, propiciada pola Consellería de Pesca, a finais dos anos 80, co obxectivo de crear emprego mediante a revitalización das embarcacións tradicionais galegas. Xunto a él, Lino Lema traballou na Consellería de Pesca e é membro do Padroado do Museo do Pobo Galego. Foi un dos impulsores da Aixola. Casualmente empezou nun curso aquí. O orixen, o xerme foi aquí na Illa de Arousa. Un curso do INEM para aprender a construir en Calime. Fixemos 5 dornas de aquela. Veu Consellería Pesca, INEM, e decía un curso de formación que se hubiera producido tanto, non pode ser, pero Consellería Pesca en concreto quedou moi impresionada. E ali nos propuso decir, vedes que é viable isto e tal, e de aí se desenvolveu un proxecto sobre o que sería unha formación a preparar a carpinteiros de Ribeira. Entón fixemos un proxecto, presentouse, aprobouse, peleouse, hubo cambio de tal e despois colleu parte a Dirección Xeral Lino que Pilar Aguirre, me parece recordar. Hai que ter en conta que se dan unhas circunstancias tamén favorables en aquel momento. Hai un proxecto que se pon en marcha a nivel de todo o Estado, que é o proxecto de escolas taller. Hai unha política de expansión deste tipo de formación por parte do Instituto Nacional de Emprego do Estado. O concepto inicial da Aixola é un concepto de escola taller, puro e duro. O concepto de escola taller é formación no traballo. A idea é moi sinxela, pero moi rica, é conservar
os oficios tradicionais mediante un proceso de formación no traballo. Entonces tiñan dúas fases, unha primeira fase de un ano donde os alumnos recibían unha formación teórica e a partir do primeiro ano tiña 2 anos con un contrato en prácticas, cobrando o 75% do salario mínimo interprofesional en aquel momento, e en ese momento se convertía en unha empresa que producía e se aprendía traballando, que é unha das mellores maneiras de aprender, non? É dicir, a fin de contas, eran aprendices que estaban en un marco distinto. Afortunadamente, o movemento de salvagarda das embarcacións de traballo que noutrora inzaron os mares galegos é moi activo, agregado fundamentalmente en torno á Federación Galega pola Cultura Marítima e Fluvial, Culturmar, tendo como mellor tarxeta de visita o encontro de embarcacións tradicionais de Galicia. Salvador Allo é o director da Escola de Navegación Tradicional da Asociación Dorna da Illa de Arousa, integrada en Culturmar. Levan a cabo accións de salvagarda que van dende a restauración ou uso das embarcacións tradicionais. A embarcación de madeira, para min, é a que dou a vida a meu pai e a outros moitos para que puderan chegar a facer unha casa. E cada vez querelle máis estas cousas porque como ven o plástico, tan famoso plástico que estamos metendo nos mares, cada vez van a menos as embarcacións de madeira. Para min é un sentimento moi cada vez, se che dixo, máis profundo, porque vexo que non temos un apoio para mirar de conseguir asentar a nosa cultura mariñeira. Dende os movementos conservacionistas da natureza, Ramsés Pérez, coordinador de Proxecto de Educación Ambiental da Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia, ADEGA, tamén participou neste inquérito. Vivimos nun planeta, donde a produción de materiais é finito, é dicir, parte desas materiais que se empregan, como son o plástico, son derivados do petróleo, que vai a ter un límite da produción, por lo tanto, esa é unha primeira cuestión. Hai un exceso de uso dese material, pero tamén hai que ter en conta que é algo finito, por lo tanto, deberíamos ir adaptándonos a que ese recurso, que por outra parte é contaminante, se vai a rematar e ir creando procesos máis sustentables e renovables no tempo. Por lo tanto, solucionaríamos dúas cuestións. Por unha parte, iríamos quitando do medio plásticos, e por outra, nos estaríamos adiantando con esa solución a dar unha resposta renovable. Para conservarlo, porque é fundamental. César Portela, arquitecto, establece nos seus edificios un diálogo coa natureza, poñendo en valor materiais autóctonos como a pedra, a lousa ou a madeira. Exemplo dos mesmos son a Domus na Coruña, o Museo do Mar de Galicia en Vigo ou o propio Museo de Historia Natural Luís Iglesias da Universidade de Santiago. Se aquí temos unhas pedras maravillosas, que aquí temos uns carballos maravillosos, é unha pena porque non só é o material e o oficio, porque unha boa pedra en mans de alguén que non a sabe manexar, pois xa non é unha boa pedra, é unha boa madeira sin alguén, un carpinteiro, mestre carpinteiro, non a sabe traballar, pois igual porque a madeira
non é só a madeira ou a pedra, é o andar da pedra, como se corta, verdad? Como igual que a madeira, non? A madeira é como donde plantas, como cortas, cando secas, e todo eso ten que ver un pouco. Con César Portela, Pablo Carrera, cunha vida profesional como investigador exercendo agora como director do Centro Oceanográfico de Vigo, do Instituto Español de Oceanografía, complementada coa paixón cara a salvagarda do patrimonio marítimo fluvial galego, anteriormente como primeiro director do Museo do Mar de Galicia e agora como directivo de Culturmar. En todas as facetas e sobre todo cando queremos concienciar a xente, iniciar con diálogo, porque o diálogo é o que te permite ter esa comunicación, compartir coñecementos que ao final o que crean son ese tipo de conciencia cara onde nós queremos levar o futuro. En iso era unha das facetas que a mí sempre me gustou dos teus edificios, nese sentido, porque son como ágoras, permiten esos espazos de reflexión que, si son ben aproveitados, axudan sobre todo os rapaces, como están aquí todos os escolares a facer as excursións, empezar non só a visualizar os contidos que hai, sino a trascender esos contidos para realmente ver como nos podemos influir en cuestións tan básicas como que queremos ser maior. Esa máxima de que o futuro será diferente ou non será, non? Supón ter conciencia deses valores, non? Que a natureza pon a nosa disposición e que estamos destragando, non? O futuro será diferente ou non será, comentaba César Portela. E o da construción naval e madeira pasa pola formación das novas xeracións, como acontece cos carpinteiros de Branco, o alcume dado polos de Ribeira os ebanistas. Sobre os ciclos de formación profesional en madeira, tanto do Ferrol como de Santiago de Compostela, fálannos Enrique Pazo, director do propio centro Ferrolterra, un centro pioneiro da formación profesional dual. Xunto a él, Xoan Luís Santalla, profesor do mesmo centro, e Xosé Antón Pose, FOU, tamén profesor das áreas de carpintería e mobles, neste caso do Politécnico de Santiago. Teñen moito que comentar, xa que logo albiscan un futuro para a ensinanza regrada dos futuros carpinteiros da Ribeira. Eu quería dicir que este ciclo solo temos no Ferrolterra, o de embarcacións de recreo, porque hai dúas empresas importantes, sobre todo en carpintería, que é Cándido Hermida e Gabadi, que teñen habilitación naval e solicitábanos este ciclo. Tuvemos unha conversa ca Dirección Xeral de Formación Profesional, viron a posibilidade de implantalo, e actualmente temos 2 cursos que un deles xa saldrá ahora neste verán. O punto inicial, como é mantemento de embarcación, sería manter o que un carpinteiro de Ribeira talmente fixo, pero sí que podería ser o punto inicial para volver outra vez á carpintería de Ribeira e recoller esas técnicas que tedes os carpinteiros de Ribeira, que como di a madeira transversal, e todos usamos o mesmo material, e cepillamos, e regresamos, e recortamos, pero non perder de vista esas ideas, esas técnicas que tedes os carpinteiros de Ribeira, frasquear. Meu pai sempre me falaba que non sabía frasquear, é carpinteiro de toda a vida, pero me decía, eu non sei frasquear, e vin unha vez frasquear e tal, con compás, pero non lle quedou, por exemplo, ese tipo de técnicas, non? Eso hasta ten un nombre que habría que manter, non? Frasqueado. Faise imprescindible un ciclo de carpintería naval no país, imprescindible, porque temos un patrimonio a nivel europeo descomunal, temos a maior cantidade de kilómetros de costa de toda a Península Ibérica, a comunidade autónoma que máis costa temos prácticamente barcos tradicionales en cada unha das nosas rías que desaparecen, e é unha necesidade, xa non solamente porque os chavales podan traballar, sino que é unha necesidade como país. A xeración, se non perdemos esa tradición, o problema cando morre unha carpintería de Ribeira, bueno, ti sabe o mellor, é que non morre unha carpintería de Ribeira, morre décadas de coñecemento adquirido, morren os planos de formas que están nesa carpintería de Ribeira, morren embarcacións e modos de facer de aquel carpinteiro de Ribeira que coñecía a súa familia e que non coñece ninguén máis. Debería ser unha política casi de país manter a carpintería de Ribeira ou a carpintería naval e todo, e espero que non solamente a través de Ferrol, sino que termine crecendo e abranguendo todos esos espazos que son inmensos, non solamente interiores, exteriores, como decías ti, Gubertas, a volver a construir estructuras, o diseño incluso, é fundamental, ciclos superiores, por exemplo, que se manexen con software. O armador dun buque de madeira é fiel ao material,
Pero, que lle preocupa? O único problema que lle veso a madeira o día de hoxe é que cada vez hai menos carpinteiros. É o único inconveniente que lle veso. O que che limita ou que che tira para diante ou para atrás é eso, a falta da maestría dos carpinteiros. Cada generación, cada 5 anos que pasan, vanse caendo moitos do pedestal, así que é unha lástima, porque penso que é algo que se ten que conservar sí ou sí. Por iso que sí que precisamos profesionales, sí que necesitamos eses traballadores profesionales da madeira. Nas carpinterías de Ribeira prima a transferencia oral de coñecementos. Difícil condensalos de xeito preciso por tratarse dun material vivo, orgánico. Aprender que segundo a especie e a climatoloxía, a madeira terá diferente dureza e rixidez. Coñecer a época de poda máis propicia para cada especie e como cortala. Saber escoller a forma da árbore para armar as diferentes pezas da estrutura do barco. Estimar tempos de secado. Moitas variables dependentes de moitos factores propios e alleos, apenas plasmadas en libros, para poder consultar e baseados na experiencia empírica de cada seu mestre no seu lugar de traballo. Fronte a esta riqueza de coñecemento, confróntase a gran diversidade do mesmo. Un reto para compilar, pero que resulta unha debilidade, a ollo dunhas administracións responsáveis de armar o corpo técnico de medidas que deben garantir a seguridade das embarcacións e buques. Incertezas derivadas da falta de información e coñecemento ou a falta de actualización das normas e o respecto de novos tratamentos, entre outros factores, deixan como efecto colateral un enfoque precautorio pouco afortunado e discriminatorio cara ás embarcacións de madeira. Ao final, o descoñecido ou o non explicado non se comprende en este escenario gravado de xeito negativo. Pero son tan discriminatorias as normativas de inspección de buques de madeira? Non vexo xusto que unha embarcación de madeira teña que pasar unhas revisións é unha embarcación de metal ou, neste caso, de materiales como poliéster, teñan un marxen máis largo nas revisións, non? É moi agresivo que nos fan, os que temos barcos de madeira. Penso que é injusto neste caso, para os que temos e usamos madeira, non? A parte que sufren os barcos. Cando teñen un tamaño, sabedelo de sobra, que tedes varaderos, e sufren os barcos cando se suben ao carro, porque mismo de ferro ou de fibra pode estar malo, pero non vai a revisar ningún ingeniero. En cambio, a min teño que revisar cada ano porque desconfían da miña palabra. Temos que darlle a conocer a esta xente que se hai unha lei está mal feita, pois hai que cambiala, hai que mellorala e non perjudicar a nadie. Nós creemos, ou eu polo menos, que estamos perjudicados. E todos os meus compañeros que teñen barco de madeira pensan prácticamente o mismo porque nos vemos condicionados a unha lei que está mal feita. Bueno, aí vou usar unha frase de meu pai. Non vamos a andar sin zapatos e temos que andar, non? Os primeiros que temos un interés en que os zapatos estén sans somos os que estamos a bordo do barco neste caso, non? Aínda que os papeles non nos lo plasmen así, sí que nós como profesionales, váleme máis a palabra de calquera dos carpinteiros de madeira, como podemos ter aquí atrás, que calquera capitán marítimo neste caso, ou calquera ingeniero que me poda pasar por a bordo. Está máis que demostrado que a madeira está aí, séguese mantendo, é un material que leva siglos entre nós e séguese mantendo as embarcacións de madeira, non? Pero onde mellor se conserva a madeira é na agua. Por increíble que pareza tamén, onde mellor se conserva o poliéster ou onde mellor se conserva a chapa metálica é en terra. Entón, polo tanto, que ao final que se nos aplique unha norma que está totalmente contrariada a norma natural. Bueno, pois mira, a revisión ten que pasar a madeira. O tema das revisións, pois aí a quen lle toque, neste caso Fomento, imagínome que dependerá deles, pois debería de facer mínimo mirarnos de igual a igual, non? Capaces de dobrar madeiras para facer bordos, os mestres non tiveron unha visión de conxunto, o seu propio lobby, que permitise amortecer ou minimizar o impacto desas ameazas.
Sen unha estrategia clara común, as solucións individuais non acadaron resultado positivo. Pero o peor é a imposibilidade, por falta de cualificación, de asinar os seus propios proxectos que deben ser asinados por enxeñeiros navais. Difícil entender que o produto do teu saber facer teña que ser transferido a un terceiro, cuxas achegas ao deseño son mínimas, e que, non obstante, supón un incremento do prezo do produto e mesmo unha deturpación da propiedade intelectual. Eu fago un proxecto, un molde en poliéster, le meto la marca C e fago 300.000 barcos co mesmo proxecto. Sin embargo, fago unha adorna e ten que ir firmado por un proxecto de que encarece un montón. O sea, non sei por que non o podedes facer e percibir. Vos estades traballando en desventaja. Cando estás con os enxeñeiros navais, que eles, cualquier alteración que haxa, os marxes de alteración son máis rígidos, posiblemente porque eles teñen un traballo de inspección, que esa inspección sempre é máis complicada, pero sí que deixan pouco xogo precisamente a creatividade, neste caso dos carpinteiros de Ribeira, a hora de poder evolucionar formas, porque non están comprobadas, simplemente están baseadas na súa propia cultura, no seu coñecemento. Na construcción civil, pues ya hay, ¿no?, una normativa que permite su utilización, no es tanto así en la construcción naval, ¿no? Es importante pues hacer empujar bastante en ese terreno, ¿no?, en el terreno de la normativa, en el terreno de que los materiales cumplan las especificaciones, es un poco trabajar en esta línea, ¿no? Hai que buscar a racionalidade de que determinado tipo de construcións por o tamaño do barco non ten sentido irse a regulacións e a tipos de execución dos proxectos que sean disparados, e habrá que simplificalos e aclarar ese tema para, digamos, o que poida ser, e o resto que habrá que asumir como integrar todo ese proceso de diseño profesional dentro da carpintería para que poida prestar o servicio. Esas embarcacións son boniteiros. A historia amósanos que nada é para sempre. Pero hai que facer esforzos para evitar a perda de coñecementos, xa que logo hai procesos hostives que serán necesarios no futuro. E por iso, podemos permitirnos o luxo de perder o capital humano que ten o saber facer destes métodos necesarios para o desenvolvemento socioeconómico no século XXI? Existe potencial para facer da carpintería de Ribeira unha profesión productiva no futuro? Para poñerlo en perspectiva, Galicia é a maior produción silvícola da península, probablemente. Temos facultades de forestais cos mellores profesionais. Temos a materia prima, somos espectaculares na silvicultura e vanguarda. Temos a necesidade, polo tema del calentamento global e da crise climática, de captación de CO2, e a madeira é a ferramenta básica, non o decimos nós, se dice a nivel internacional, é a ferramenta básica. A construcción ten que ir pola utilización de madeira, é dicir, que a madeira, así visto en xenérico, é unha ferramenta que temos en Galicia maravillosa, que nos deu a natureza e que nos pertence. E ademais temos a tradición mariñeira, o sea que é unha ferramenta máis e de futuro do país. Temos que apostar pola madeira. Temos un recurso natural, propio, noso, renovable, reciclable, reutilizable, que ademais contribuye a xerar población e riqueza no medio rural, e ademais podemos contribuir de maneira significativa a paliar os efectos do cambio climático. Creo que como cidadáns galegos non podemos permitirnos non empregar o noso gran recurso. A protección do patrimonio cultural deu un salto cualitativo cando no 2003 a UNESCO fixo pública a Convención para a salvagarda do patrimonio intansíbel. En Galicia declarouse ben de interese cultural do patrimonio cultural inmaterial de Galicia as técnicas constructivas da carpintería de Ribeira. Pero que vantaxes ten esta declaración? No caso da construción naval, sí que ten unha base sólida, cimentada, que é esos coñecementos. Entonces, e é unha base tan sólida que está recoñecida pola propia sociedade declarando ben de interés cultural.
É un produto cultural porque é a resposta que a sociedade dá para sobrevivir no medio no que está. Entonces, as nosas embarcacións son diferentes porque nos vivimos en un medio que é diferente dos de outros lados e, por tanto, os recursos que hai son distintos e tal. Hai sociedades con moita costa que non utilizan o mar para nada. É unha ferramenta que hai que utilizar para dous obxectivos claros. Un, o primeiro, que ten a declaración, que é conservar ese patrimonio. Como conservar? Porque non é o mesmo conservar que protexer. Porque hai exemplos, por exemplo, en alguna rexión en España que optaron por a protección. Entón, crearon o que se chaman núcleos etnográficos. O problema dos núcleos etnográficos é que son como as reservas de indios. Entón, hai que ter cuidado, porque iso dai queda fosilizado no momento e non lle deixas proxectar en futuro. Outro aspecto é que pode ser unha ferramenta para que os carpinteiros de Ribeira se presenten diante da sociedade como unha xente que ten un patrimonio importante, que o conservou, pero que é capaz de utilizalo para proxectarse hacia o futuro e ser capaz de construir embarcacións novas, diferentes, adaptadas aos novos usos. Ese coñecemento, en principio, ten que seguir, e o futuro dese coñecemento non ten que ser necesariamente o que temos en hoxe. Dependerá de como se vaya transmitindo e das circunstancias, do nicho que teñan o seu lugar. Protexer os oficios, pero tamén protexer o planeta. A nosa capacidade racional axudounos a dominar a natureza e os seus recursos. Resulta paradoxal que nese afán por mellorar as condicións de habitabilidade esteamos a provocar o resultado contrario. Esta degradación ten resposta da poboación? Cada vez son máis os cidadáns que opinan que este desenvolvemento degradativo ten que mudar por un desenvolvemento sostíbel. É, xa que logo, unha oportunidade para os carpinteiros de Ribeira? Hai que pensar que a madeira o que fai, as árbores o que fan é fijar CO2 e a madeira retén ao longo de toda a súa vida ese CO2. Co cal, en canto a ciclos de carbono e eficiencia enerxética, pois, temos que apostar incondicionalmente por a madeira, porque ademais temos unha ventaxa maiores, e é que no momento que a embarcación pode chegar ao fin de uso, ao fin de ciclo de vida, os elementos de madeira coa que foi fabricado poden ser reempregados, poden ser reciclados, co cal incluso seguimos prolongando esa fixación de CO2 e seguimos ao empregar produtos de madeira contribuindo a descarbonizar a nosa actividade económica, a sociedade. O tema dos contaminantes, pois témolo a orden do día, non? Pasou de ser algo que nos sonaba así a chino a de repente bater con el de frente, non? Desmontando falsos mitos. Todas as embarcacións son sometidas a mantementos. Na madeira se cadra de xeito máis constante. No resto dos materiais, aumentando coa vida do buque. En todo caso, non parece que os custes de mantemento dunha embarcación de madeira sexan máis altos. As modernas embarcacións de madeira non son tan gravosas como en xeral se pensa. Novas técnicas de análise que teñen en conta a pegada de carbono, así como os costes operativos das diferentes tipoloxías de embarcacións, están a ser analizados nos chamados modelos de avaliación do ciclo de vida. En custos, porque ao final isto é economía, e entón, canto me custa un barco de material, de outro material e outro material. E ao final sí que se mira que para certos segmentos, sobre todo de flota máis litoral, máis artesanal, o que os buques de madeira son moitísimo máis eficientes dende o punto de vista económico. Independentemente despois da parte ecolóxica, sí que se mirou que esa madeira, por dicirlo así, todos os tratamentos que tiña eran como moito máis baratos en termos de mantemento para unha tripulación que o custe que sería un buque de outro material. Son tan fuertes, tan resistentes como outros materiales, ou millores, sin duda. Eu, desde logo, estou moi contento de ter este barco de madeira. O noso barco ten 19 anos, cumpre ahora en diciembre, e non se lle fixo nada ao día de hoxe. Non sei o que se lle fai aos do resto. Sei o que se lle fai, que os beso ali ao lado. Porque a xente di que non teñen mantenimiento, non? O tema dos barcos, por exemplo, de fibra, eu besos ali que traballan como calquera. Eso antes do pantalán, nós en Rianxo temos un pantalán, antes de ir para o carro a dar o patente, pois os preparan,
ves o que as cubiertas quedan destrozadas, pero destrozadas, eso condiciona que é un gasto importante tamén para eles. Menor pegada de carbono, mellor avaliación no ciclo de vida, pero tamén un axente para dar valor engadido á loita contra o cambio climático. Todo rema a favor das embarcacións de madeira? Sobre o papel, sí. Na práctica, non. Ten o talón de Aquiles do trato discriminatorio nas inspeccións con respecto a outros materiais. Un principio de precaución pouco explicado, onde prevalece dos coñecementos sin perspectiva de abordar esta eiva. O reto é encher este burato de descoñecemento. Un traballo conxunto entre carpinteiros, investigación, axencias públicas e, sobre todo, os servizos de inspección. O obxectivo: inspeccións que teñan en conta as propiedades da madeira e non supoñan unha discriminación ou un sobrecusto con respecto a outros materiais. Protocolo que estea baseado en normativas, como nas edificacións. Espero que en el año 2020 por fin se apruebe ese impuesto que de alguna manera va a gravar la construcción en función del impacto que la construcción genere. Claro, por supuesto, esa huella o impacto que genere tiene en la madera un beneficio sustancial, ¿no? Entonces ahí también hay una primar, ¿no? Un poco su uso, ¿no? El emplear un material que tiene ese mínimo impacto ecológico y ese gran beneficio, ¿no? Desde luego que es asegurar una industria de futuro, pero una industria de futuro desde lo que sería la propia silvicultura y el tratamiento, recuperación de monte, hasta la puesta en valor de muchísimos oficios tradicionales que se han perdido precisamente por el desuso, ¿no? La posibilidad de que toda esa madera tenga una vida casi eterna de recuperación en su ciclo, una vez que ha perdido el uso para el que fue destinado, me da igual una embarcación, ¿no? Es que es incrementar el valor añadido del material desde el principio, como punto de partida, ¿no? Sí, es importante, bueno, pues tener materiales que sean homogéneos, tener procesos que sean repetibles, no porque sea malo el artesano, en los procesos industriales se intenta evitar, ¿no?, la dependencia un poquito de la persona y que sea todo más automático, ¿no? Yo creo que la tendencia a buscar lo que es automático, lo que es sistemático, lo que es repetible, es lo que favorece que una determinada tecnología triunfe frente a otras, ¿no? Sabiendo todo lo demás, ¿no? Que la madera es un material vivo en el fondo, que hay que entender, que hay que comprender. Objetivar que ese material va a asegurar esas propiedades para todo, para el prescriptor y para el usuario, ¿no?, que le va a dar ese valor añadido. Hoy en día se pueden conseguir maderas con una durabilidad pues, exactamente igual a cualquier otro material, que antes era impensable en la madera natural. Tens que ter a axuda do consumidor. Sí. De pouco sirve que eu diga quero construir madeira se o usuario non o quere. Ou é reticente, non? Ou plantexa dúbidas. Temos os bosques e temos a capacidade actual de converter eses depósitos de CO2 en embarcacións sostíveis. Alén da actualización de normativas en construción naval e madeira, compre introducir o coñecemento dos carpinteiros nos ciclos superiores de formación profesional e na universidade. Faise imprescindible un ciclo de carpintería naval no país. A madeira como ferramenta, como material é universal. Ahora, a carpintería naval ten unhas especificidades, sí, que todos bebemos do mesmo, e todos utilizamos, e además coas novas tecnoloxías, e todos utilizamos epoxis e todos tal, pero a carpintería naval é unha especialidade en sí mesma. Hai posibilidad tamén nos ciclos formativos que veñan especialistas como a tía, como a moitos compañeiros, a dar esa sabiduría que tedes, esa que ao mellor pois o profesorado sí que ten os coñecementos, pero esa práctica que levades vos en 30 anos, pois é ben que veña tamén a dar a tanto ao profesorado como aos alumnos. A formación impepinable que é necesaria, unha formación reglada. A transmisión de oficios dentro do seo da familia, de pais a fillos, pois cada vez está máis fora. Está ben que exista, pero non forma parte xa da sociedade como valor propio. Un carpinteiro de Ribeira hoxe necesita manter os vellos coñecementos do oficio, pero necesita máis formación que esa.
necesita unha formación de tipo máis académico que lle facilite o seu traballo, no sentido de que sendo aínda unha actividade artesana onde el utiliza ferramentas, as ferramentas que cada vez vai a ter que utilizar son máis complicadas, entonces hai que aplicar novas tecnoloxías, novas formas de traballar a madeira e todo eso. Si non se aposta por eso, o Producto Interior Bruto de Galicia en relativa a madeira é brutal. Entre todos temos que intentar que chegue á sociedade, que chegue ao alumnado, é dicir, que vexan unha posibilidade real dun futuro próspero, que vai haber traballo. Se apoyamos a construción naval en madeira, favorecemos unha silvicultura diversa e somos quen de facer fronte ás ameazas do cambio climático. Pero asemade, contribuímos a afianzar unha profesión ancestral con claras perspectivas de futuro, a vez que se salvagarda o patrimonio marítimo fluvial. Non podemos permitir, non podemos deixar que o coñecemento natural e técnico dos carpinteiros de Ribeira se perda. A nosa cultura, o noso planeta, hannos de agradecer o noso esforzo por preservalo. O comentario que acabamos aquí que veña, estás despedindo dos rianxeiros que teñen que marchar. Pois nada. Gracias. Gracias. Bueno, pois está o documental que organizaron dende, ou que impulsaron dende a que hai máis alada a parte divulgativa, pois eu quedaría con esa boa reivindicación que aproveitades para facer no vídeo e no documental, que é a necesidade de formación especializada e de formación profesional que cree, pois, evidentemente, pois, novos traballadores para este sector, para que teña esa continuidade, non é unha das reflexións, non? Sí. A ver, a mellor xa dicíamos un pouco antes de empezar o vídeo, pero estou colaborando un pouco co Instituto de Ferrolterra. Estamos, a verdad, cando me propuxeron, non sabía que iba a enseñar. Entón, o que se me ocorreu é empezar un barco desde cero, desde que o carpinteiro ten o barco na cabeza, e empezar a plasmar. Isto é a colación de moitas partes do mundo. Entón, miro hacia o fondo, porque miro o meu traballo que pasei ali trazando sobre o tableiro, non sei que, pasei bastante traballo, que despois de trazar as cuadernas todas, tens que facer un proceso de corrixido para ver que o barco non leva deformidades, se non fai unha cintura que non sería adecuada para depois levar. Ben, pero paralelo a isto que estamos facendo ali, eles o que fixeron foi fusilar o que eu estaba facendo, colleron 3 ou 4 parámetros do barco, e o levaron aos servicios informáticos. E aquilo que a mí me había pasado con todo de traballo, o fixeron un pispás, o explico así. Por tanto, por suposto que é unha ferramenta que debemos empregar. Eu aprendi este oficio de meu pai e moito tamén de meu irmán, que perdí fai un par de anos. Pero, por suposto que iso é complicado, que se siga producindo, que se siga aprendendo de pais a fillos. Entendo que é necesario a creación dun ciclo formativo máis aló, xa incluso de construir barcos. Ahora mismo, creo que en embarcacións profesionales en Galicia, creo que estamos de igual a igual, hasta 24 metros de eslora, o número de embarcacións profesionales que hai de madeira, cos outros dous xuntos. Antes éramos moitos máis os de madeira. Eu creo que hai unhas 2.000 ou 2.500 embarcacións de madeira, todavía activo. Bueno, eu teño 60 anos, xa me derrota como sociedade que isto desaparezca, e aí ao mellor me emociona un pouco,
Pero esas embarcacións que existen hoxe en día, se non poñemos remedio, van quedar sin ser atendidas por persoal cualificado, máis que claro. E tamén se fala no documental de varias cousas, que é a discriminación que sufrimos nas nosas embarcacións en materia de inspección. Para nós é totalmente injustificada. Primeiro, porque non encabezamos ningún índice de sinistralidade cas nosos barcos, ao mellor ao revés. Ao mellor hai outras embarcacións de recente construcción e de outros materiais que se afunden máis que as nosas. Pero, independentemente destos, son dous lobbies poderosísimos e as normativas van encaminhadas hacia eles. Creo que pasa unha máxima, na Carpintería Herreira pasa unha máxima que, en canto á administración, en canto á obrigatoriedade de inspeccionalas cada ano. Primeiro diría que na Ingeniería Naval non se toca para nada a madeira, a pesar de que somos a orixe primexenia da construcción naval. Cando un estudia abogacía, dereito, estudia dereito romano. E o dereito romano, seguramente, moitos dos preceptos deles non están en vigor hoxe día. Pero na Ingeniería Naval non tocan para nada a madeira e descubren, cando acabou a carreira, que hai un mundo, al menos en Galicia, hai un mundo de madeira flotante que debemos manter. Creo que perdí un poquinho o fillo, quería continuar un cacho máis. Pero creo que esa máxima da que falaba é que por parte da administración se desconoce o material. Como se desconoce o material, en moitos casos se desconfía, e como se desconfía, se penaliza. Vai todo encadenado. Esa é unha das razóns de por que se nos olvida anualmente tal. O sobrecoste de mantemento está bastante bien. Bueno, pois abrimos, se parece, se alguén quere comentar algunha cousiña ou facer algunha pregunta ou algunha dúbida, calquera cousa, pois é agora o momento. Temos nos montes a madeira que había fai 100 anos, o tipo de madeira, ou temos moito máis recorrido? A ver, temos moi boa madeira todavía. Ainda, sí. Tenho que decir que debemos respetar as épocas de corte. O mellor é máis importante. A mellor corta que hai é a que pode irnos de noviembre a enero. Si febreiro, estamos falando de Galicia neste hemisferio, nesta parte sería así. A partir de febreiro, si a primavera se non bota encima demasiado rápido, con tempos moi bons, pois seguramente xa non podes tocar esa madeira, porque a savia empeza a subir polo árbol, onde esa madeira non é demasiado boa. Hai outra corta que antes, que é agosto e setembro, estamos agora para irala, non é tan boa como a outra. Pero eu entendo que máis que teñamos mellores ou peores madeiras, que non se coida ao monte como antes. Non sabe o que se había antes. Pode ser, pero pois esa é unha labor de educación, pero por suposto, pero nós nunca, sobre todo o pino do país, que é unha madeira denostada por baixa calidade, cortada ese tempo, e ademais nós empregamos nestes barcos que estades vendo ahora mesmo, empregamos sobre todo de a flotación hacia baixo. Está perfectamente toda a vida, a serenidade da agua a conserva perfectamente. Ese eucalipto que temos, que outra madeira perseguida, así, vamos, habrá que acotala, non pode ser unha masificación tremenda, pero as cousas que levan tempo teñen o seu valor. E cando un eucalipto está nun sitio de moita agua e nace enseguida, non é unha boa madeira, pero cando se dá un sitio pedregoso que ten que estirar moito as súas raíces para coller esa agua, que ademais, non sei, que ten pouca luz, esa madeira vai ser espectacular, o sea, é eucalipto, pero vai ser moi boa. E usamos o carballo nas cuadernas, na estrutura interior do barco, pero todo o forro hacia arriba xa fai bastantes anos que estamos usando madeiras de importación. Londo, Teca, Xatoba, non sei, un pouco así. Pino xa non usamos. Como? Pino xa non usamos. Usamos finos, é o que estaba dicindo, usámoslo de flota hacia baixo, nós usámoslo sempre. Incluso a veces un pouco máis arriba, pero sempre vamos da línea de flotación hacia baixo, nós en concreto. Hai en Galicia, nos montes de Galicia, un censo de determinados materiais de árboles, por exemplo, pino de Aragón,
roble, etcétera, etcétera. Como? Se hai un censo de población arbórica. Non sei se hai censo, o que non hai é que é moi difícil conseguir, escapas un pouco do que me dis, pero non é moi difícil conseguir madeira certificada, conseguir CFC, ou sea, de bosques sostibles. É nos máis difícil conseguila de pino, de eucalipto, de carballo, que non de madeira de fora, que non sei como fixeron, non sei. Cando a mellor na Amazonía, non sei se respetaron exactamente o asunto, pero... Hai outro problema que temos aquí en Galicia que é o caótico que é o sector forestal, non? Porque, a fin de contas, temos a maioría do terreno preparado para espazo forestal, pero é un caos, consecuencia tamén do minifundio, etc. É un caos non a hora de organizar, sí, esta consecuencia, non? Que ao final é máis fácil ter madeira de importación que comentaba él, de intentar... A charla foi moi interesante. Para min é importantísimo a materia prima. Sí. E para ter boa materia prima hai que ter unha política forestal adecuada. E senón, mal empezamos. Segundo, que fa fincapé moi grande na formación. Porque para mí o importante non é aficionadamente facer unha embarcación, senón que a persoa que está ben formada, que empleou anos en formarse, necesita ganarse a vida. E iso é do seu oficio, que non é para vivir, senón estamos mal tamén. Iso é un dos nosos obxectivos, cada vez máis complicado. Claro. Quería decir que as técnicas de silvicultura, como son os pastos de plantación, como se xestiona o monte, vai un pouco encaminhado ao destino final desa madeira, aquí a industria mar. Desde logo a industria do papel, os mascos de plantación non teñen nada que ver, porque os tipos de costas son moito máis pequenos, non é madeira como que estaba dicindo Ramón, que necesita os seus anos para formarse, ademais, para a pasta, se ter un prado, é moito mellor, nunha fonte. E entón, un pouco, o programa do monte é ese, non sei, hai industria que demande o produto do monte, porque ademais, por exemplo, os muros da miña casa, que son de pino, non sabes, compremos en Sala, o pino galego ven para Valencia, e de Valencia ven como vuelve aquí. Entón, se non hai unha industria aquí de transformación da madeira que lle aporte o valor engadido, no caso, nos muebles, ou na carnicería da Ribeira, o monte será o que hai agora. Sí que o hai, pero, claro, o nivel o nivel de produción hacia ese camiño é menor do que debería ser. Por iso a necesidade... Por qué? Porque, evidentemente, as pasteras, valelle o pino xa cando é así, o eucalipto xa pouco máis tamén, antes un señor que tiña un monte plantaba non para cortar el, sino porque o que non iba a cortar iba a ser seu neto, seu fillo ou seu neto, porque aquela hai un tempo para medrar, pero ahora mismo non, se plantas eucalipto e neses sitios que decía eu, pois a mí en 15 anos xa volves a vender. É unha cadena. Non acordo de un dito, traballaba con madeira daquela. A madeira, como as patacas, 3 meses no monte e corta. Vai. Ten que ser un motivo. Era o banco... 3 meses na terra e fora. Bueno, tenemos que cambiar a perspectiva. Claro, hai que cambiar esa perspectiva. En Inglaterra fallamos, que se debateu, o futuro da construción deportiva en madeira. Eles teñen unha tradición enorme, hai moitos asteleiros, pequeniños, que conservan, nos os perdemos, e incluso un grupo de amigos dirixidos, para alguén que sepa, fan ali barcos de 10, 12, 14 metros. Barcos de vela, grandes, nos podemos chamar como queramos, gafcutter, yates, o que sea, pero son barcos de vela. Teñen varios problemas, nosotros moito máis. Un deles é o custo. Facer dun molde en fibra un barco é moito máis barato que facerlo modelo a modelo, por decirlo de alguma maneira. Entón, chegaron á conclusión, moitos deles, que o futuro da construcción deportiva, de embarcaciones deportivas, nese sentido de vela, é o espírito de tradición. Combinar a madeira
con epóximo, sobre todo epóximo. E Cicás teñen razón. Ben, a mí encanta ese espírito de tradición, pero nós sempre o vimos de outra maneira. E, de Xa. feito, Astilleros Catoira, que o presento, se vive, non é por a tradición. Vive porque está así, tamén porque estamos afincados nesa ría que ten o traballo que ten, pero nós seguimos construindo barcos para a xente do mar. Eu quería puntualizar eso. E hai máis que nós que o fan. O sea, barcos profesionais. Por suposto, a imaxe de un museo aí tiña 19 metros de eslora. Ese de fai 2 anos, teño outro de 21 metros de eslora do ano pasado. O sea, non, de fai meses que saiu para mar. E sigue en vigor a lei que primaba desfacerse dun barco de madeira e facer un barco de fibra de pesca. No, o que si houve... É unha lei fraga de... É parecido a cousa. Non é exactamente así, pero sei onde vai. Unha das razóns de por que se acelerou a desaparición de carpinterías de Ribeira en Galicia, unha delas é que cando surgen as primeiras axudas para construir barcos de pesca en esta agricultura, tiñan un baremo diferente, e maior se o facía, se poliéster un aceiro, un sentido de innovación, eu creo que mal entendido. Bueno, levounos unha batalla enorme hasta equiparar esas axudas, vale? Pero mal xa está feito, é dicir, cando alguén quería facer un barco e ponía a mesa no papel, como decía aí no aquel, pois con este vai a costar 20 millóns e con este, as axudas, é que vai costar 14, e que a lección estaba clara. É que non é moito máis. O sea, e aquí todavía quedamos uns 15. Somos moi poucos xa. Teríamos 60 anos, é o que estou dicindo, que me sabe de derrota total. O sea, non estou preocupado por o fin da miña vida laboral. Non máis que outros de vos, pero tiñamos a oportunidade de ser pioneros. Por eso dixen un momento antes que, por exemplo, Noruega, que foi dos primeiros que empezaron co poliéster para o mar, non sei que, e agora se están plantexando volver atrás, porque xa non saben que facer con eses barcos. Se tiran alrededor de 30.000, en Europa tiranse alrededor de 30.000 barcos de poliéster ao ano. E uns acaban nos estuarios dos ríos, cortados en cachos, moitos nas costas de África, que os vedes na televisión. Pensade o que estamos facendo co que temos. Ten menor mantemento, al menos de inicio, sí, pero bueno, a las casas de pinturas, eu poño a veces este exemplo, non sei se escapo por aquí e por lá. As casas de pinturas teñen un folleto de todo o que teñen, e se ti pasas o folleto, teño 1, 2, 3, 7, 8, 10 páginas, 15 para poliéster e ferro. E te encontras que ten 2 follas para a madeira. Ostras, pero cal era o que tiña no mantenimento? Que non acabo de entender. Ese influye o mantenimento, porque se la aplica en pinturas e non son adecuados. Cando o barco de poliéster ten un problema de verdade de ósmosis, é moi cara a recuperación. É moi cara. O sea, a veces son irrecuperables, por eso se tiran. A costa de Galicia e a agua de Galicia non propicia a aparición de ósmosis, aunque tamén se dá. Pero o Mediterráneo vai a se ter. Eso, de feito, a veces ven barcos da Lapaki e o traen. Non volven para atrás, eso vai variando. Despois temos outro problema, falando de tradición. Aquí perdimos o latón naval, o bronce, só queda un aceiro de moi dudosa calidad. Sí, xo digo. Para nós usamos para unha embarcación como a Dorna, pois a mellor podes encontrar dificilmente punta de cobre, vale, pero nós non usamos aceiro galvanizado en quercia, vale? Pero cada vez é máis difícil, e ese aceiro é de peor calidad, eso xa o vemos cando clavamos, esta punta non hai maneira de meterla, se dobra, porque ese aceiro é recuperado non sei de cantas veces, ou de que chino, perdón, non sei, pero sí, é complicado conseguir materiales cada vez máis. É complicado conseguir aserraderos que se serre a madeira, porque non podemos pensar nunha embarcación de 5 metros, cando ti construís unha embarcación de 20 metros, eso necesita un largos de madeira aproximadamente 12 metros de largo, e non encontras un cargo así tan fácil que che faga esa madeira. O sea, no monte, si pode faltar algo de madeira, aserraderos non nos queda nada. 4 en toda Galicia, 3 está. E cando yo planteas, casi é un problema, porque xa non están pensados para iso. Porque da 2,50,
2,50 todo. Aí vai cortado todo. Pois é complicado, eu sigo creendo nesto e por iso sigo aí, pero moi difícil. Para mí o máis fácil, moitos dos nosos asociados están construindo en outros materiais. Así, nós na asociación, porque siguen facendo moitas cousas en madeira. Pero moitísimas veces, en casi todos os casos, en contra das súas creencias. Ora ben, nós somos constructores de barcos. E nós mesmos temos que a Tula usa a resina epoxi, usa o poliéster, usa a fibra de vidrio, pero para dar unha a ver, non é comparable. Claro, estou dicindo, un fai mal e ti úsalo, sí, pero non é comparable unhas poucas micras para recubrir esa madeira, e por que non vas a usar os novos materiais que hai hoxe? Con que o meollo total do barco sea el poliéster. Eu creo que tuvamos unha oportunidade, ou témola todavía, a Galcari non vai deixar de pelexar por eso, porque dixen antes que eu creo que este documental que non recolle todo o que somos nós, pero vai coller peso de cara ao futuro. En algún momento nos iremos dando conta. Moi ben. Mais por aí, que só son carpinteiros de Ribeira, nada máis. Non o digo. Creo que comentabas no documental que de 25 anos a esta parte o mantemento xa diminúe. Sabes algún tratamento para a madeira? Precisamente por isto que estaba dicindo. Por exemplo, as cobertas dun barco de batea que facemos hoxe en día non vai calafateada. O sea, eso que vimos nas imaxes, nós moi raramente usamos ao mellor abaixo, xa para un pouco máis, usamos a resina epoxi con fibra de vidrio. E funciona perfectamente. Si, para cubrirla, por exemplo, nas amuras dos barcos, pois facémolo con madeira laminada, pero podrías facer todo o barco con madeira laminada. Podrías facelo. Tens que plantear, nós mesmos, desde a asociación, estamos na proposta de facer a Consellería un barco multiservice que podría ir para varios camiños, o sea, para pesca, para recreo, non sei que, de uns 8 metros, e todo feito de arriba abaixo con babas técnicas. Non teño, pero me ha gustado traer un vídeo que temos tamén de un dos nosos asociados, que é un crack, que é Garrido. Cando acaba o barco, vamos a ver de que é o barco. É de madeira, pero non... O sea, dirías que é poliéster. Pero non é, é espectacular como construir. Por iso dixen tamén que eu seguramente sou o menos adecuado para encarnar a recuperación da carpintería, porque me encanta o traballo tradicional, pero con matices. Que pinturas tedes? Pinturas plásticas ou pinturas ao aceite? A ver, depende como o que empezamos. O que solemos facer é cando o barco, o sea, cando está a madeira totalmente blanco, solemos usar algún tipo de titanxil fondo ou silamón fondo para que se meta dentro, simplemente. É casi como agua, pero é só de cara a calquer tipo de bicho que pode traer do monte todavía, para que o mate e tal. A partir dese momento nós usamos bastante, non o minio de plomo que está prohibido, pero o minio sintético que rebaixamos con bastante aceite de linaza. Nós en concreto, hai outros que fan de linaza. Que? Aceite de linaza, cocido, sí. Xa ven comprar, o sea, cando compras é así, aceite de linaza cocido. E despois solemos dar unha man de unha imprimación para que nos agarre ben o esmalte último que queiramos fazer. É como solemos pintar, e podemos facer ao mellor con pinturas de 2 componentes, e facelo a pistola, ou con pinturas de un componente, non? Antes, pinturas proa, nós usamos pinturas ao aceite. Sí, algo ten. E o minio, que o minio en concreto, non sei se o fai xa casi para nós, non sei como é, pero o minio ten a base oleosa, é aceite. Pero nós añadimos máis. O sea, vai un cacharro de 5 litros, e nós metemos 2 litros e medio máis de aceite de linaza. Sí. Sí, pintura, xusto. Seguimos traballando con ele. Adiante. Non sei se vos respondo algo de que... Sí. Antes falabas dos bateeiros que utilizar ese eucalipto para construir as bateas, entendo, non? Meu pai fixo bateas, pero sí. E hai outros materiales xa hoxe en día para facer as bateas. Pero é unha maravilla, a estructura que fixeron co eucalipto que está
que está atrapando CO2 durante toda esa vida, non sei que ao final incluso esa batea ven para a terra, cando xa non sirve, e o pode recuperar para outros usos, son espectáculos. Non sei se hai forma de pasalo, aunque non é o meu caso, non toco non. A segunda parte da pregunta sería, pero na construción de embarcacións utilizades algo de eucalipto? Sí. Na sobrequilla, por exemplo, nós usamos nos palmazares tamén. Cando digo así, son reforzos longitudinais que ten o barco, e nos transversais que soportan a coberta tamén seguimos usando o eucalipto. Xa pouco máis que iso usamos o eucalipto, pero aí se nos comporta moi ben. Nas cuadernas? Non, usamos o carballo, excepcionalmente, o mellor alguna madeira de importación, alguna peza que non és capaz de encontrar aquí de carballo. Ojalá houbera moito máis, pero hai moito carballo en Galicia, gracias a Dios. Hai zonas... Outra pregunta técnica que me interesa. Antes dixeches que non calafateabas. Non, dixi que na coberta, usamos o mellor no forro, nos cortes calafateámoslo, e no elefris de proa e maquinaquilla tamén lo calafateamos. Moi pouco. Se lle fai falta alguna peza que non che quedou especialmente ben. E non reunía os parámetros. Canto tempo aguanta así e calafate, ou mellor dito, a preguntar, cando hai que calafatear? A ver, cho vai dicindo barco, pero por decir unha que nos acaba de pasar esta semana pasada, fixemos un barco de 22 metros para Moaña fai 20 anos, entonces chamoume fai 15 días, mira que me fai agua aquí na popa, vamos mirar. Entonces varou o barco, aí fomos ali, eu xe encontrei agua enseguida, e xo, non me estopeou nadie, o sea, acabo de decir, pasaron 20 anos, nadie lle tocou, claro, non facía agua, vale? Bueno, suele se facer antes. Ahora aos 10 anos xa te toca un toque de estopas en certos sitios. Pero este concreto levaba 20 anos e ahora facía agua pola boca cerca da... Sí, están aí os ferros de estopear. Son esos, non? E a estopa... Bueno, ali hai cordón, estopa non hai. Non é estopa. Non é estopa. A mí gusta moito máis a estopa. Que é outro problema, xente que calafatea ben. Sí, antes eran dous oficios distintos. Estaba o mestre carpinteiro de Ribera e o calafate. Pero cando isto foi no menos, o carpinteiro de Ribera non quedou máis remedio que ser calafate tamén. Pero eran dous oficios, se confluíron. Calafateades con estopa? Sí, non si con estopa. Non me gusta o cordón, non me gusta, porque non estanca demasiado ben. Acabas moi rápido, non é engorroso para fiala. Creo que algún ao mellor a estopa dende unha pata grande de cáñamo, está impernada de gasoil, para que aguante un tempo. Canto tempo dura? Que? Canto tempo dura o cáñamo? É fácil que che este 4 anos, así que este si lle toques nada, pero cando lle teñas que tocar, non lle vas a tocar a todo o barco, terás que tocar a algunha parte. Non creo que non suele ser, a non ser que o barco sea moi ben, e esa madeira este bastante, por eso digo de 20 anos para atrás a 20 anos para aquí. Porque claro, cando topas con un barco que a madeira está, non sei se di pasmada, pero xa non quere hinchar como hincharía normalmente cando a madeira nova. Entonces, ese barco a mellor cada ano tens que volver a calafatealo, non ten 35, 40 ou 50 anos, estás todo o tipo de madeira. E mezclades con algo de estopa? Como? E botades algo de estopa? Despois de estopear. Solemos ter un cacharrillo con gasoil para que non se che pegue para que o ferro non se che pegue a estopa, que como se colle o ferro e collese ao revés, non se colle así e lle das, se colle así, se colle deste sentido, porque vas vendo a línea e vas dirigindo, entón vas levando, se colle ao revés, o ferro estopear. Non, nós o que facemos é despois de calafatear, intentamos darlle xe abaixo, ao mellor usamos a mesma patente para que se lle meta na estopa, e depois usamos xa masillas de carrocero, ou se o espacio é moi grande, masilla de poliéster con fibra, masilla de poliéster sin fibra, que aguanta moito máis que darlle a brea de antes. Eu pregunto, para procurar darlle a elasticidade, que non se quiebre, que non estalle. Creo que se a estopa está ben fiada,
non debería. Si se rompe é que non está ben fiado. Bueno, se hubiera algo hasta lo mostraba, pero se fía na perna, se a estopa cae no chan así ben, é que estás fiando ben. Se se sarilla fai non sei que como a boa do hindú, eso non vale para nada. E, cando estás metendo a estopa e queres parar, só lle das media volta, tiras e ten que romper. É así. Se non está mal feito. É dicir, se non estás facendo unha corda, pero unha corda non é o que queres meter ali. O cordón ten que cortar, a estopa tira tens que cortar. Aí vai. É a diferencia entre unha cousa e outra. O cordón é sintético, pero non estanca ben. Depois, a estopa todavía hincha ela cando empeza a notar a agua dentro. O cordón non, o sea, perdón, non me gusta nada. Está claro. Alguna cousinha máis por aí? Sí. Bueno, mira, por tocar un tema educativo que falaste bastante, non, do asunto no documental, non? Que transmitir esos conocimentos ás novas xente, non? Que poda traballar nesto. Por comentarvos, decirvos que hai 100 anos había a Estudantía de Mariña de Pontedeume que levaba uns libros, non? Entón, encontramos entre o 1903 e o 1916, en 13 anos, máis de 40 mariñeiros entre Pontedeume e Redes que polo menos fixeron a súa buceta. O sea, o expandir o que estaba o coñecemento popularmente. O sea, que as ribeiras, casi todo o mundo sabía facer algo sobre a carpintería de ribeiras. E como foi perdéndose ese coñecemento. Eso digo que é unha derrota total. En Rianxo, eu mesmo recordo a vez, esa parte de que había mariñeiros que sabían reparar o seu, como acabas de decir, exactamente así, pero a vez 22 astilleros no pueblinho de Rianxo, o sea, desde a súa... E cada un con xente, meu pai tiña 15 persoas, todos carpinteiros, porque eu dixen antes que nos entregamos o barco chave en mano, pero non, nós que somos 11 ahora mesmo no taller, somos 11, e non temos 11 carpinteiros. Ojalá estuvera. Antes vai estar aquí con o noso veciño Nazario, o mércores vai estar Sergio París do Feida e o xoves vai estar precisamente Xavier Briset, que ademais é un colaborador habitual da agrupación en temática, bueno, en moitos temas, pero especialmente en temáticas como a que protagoniza estas xornadas de Días de Mar, e logo vendres teremos tamén a presentación do número 16 da revista Dentía, e logo o sábado que ven a Festa da Cabria, que é o desenlace de todas estas xornadas, así que convidados e convidadas todas a participar ao longo de toda esta semana en todas estas actividades que están aquí organizadas na agrupación. Agradecemoslle de novo a Ramón que viñese esta tarde de domingo dende Rianxo ata Camouco, e imoslle entregar, para que leven de recordo para lá un anaquiño de un gran anaco de Camouco, como é o último número da nosa revista que editamos aquí na agrupación, tamén para que teñades ali na asociación tamén unha lembranza, e se vos gusta, nada, nos chamades e vos damos tamén algún número dos anteriores que non vai haber problema. Así que nada, esto para vos, e moitísimas grazas por vir.